Buenas tardes a todos, de nuevo de vuelta en la sección El vestuario y en este caso hoy tenemos a Martiño y con el que vamos a dialogar un par de minutos un poco para la actualidad y un poco también para conocerlo. Entonces, pues bueno, como dijimos, Martiño, miembro del primer equipo, un chaval que lleva 2 años modesto, los dos con el Órdenes, y que anteriormente se formó tanto en las bases hasta infantiles hasta el Órdenes como después en la cantera deportiva, y con 21 años, con la actualidad, se consolida como un futbolista de este proyecto. Buenas tardes, Martiño, ¿cómo estás? Boas tardes, moi ben, a verdade é que estou moi ben, moi contento, a ver que tal. Perfecto. Bueno, Martiño, el Órdenes se mantiene en vuestros playoffs. ¿Cómo valoras el rendimiento del equipo hasta este momento de la temporada? Bueno, pois a verdade é que o rendimento do equipo está sendo, eu creo que moi bo, no que, bueno, ao principio pois empezamos moi ben, con varias vitorias consecutivas, e agora estamos pois intentando pois manternos aí arriba. Eu considero que estamos facendo un traballo moi bo, pero que aínda podemos dar un pouquiño máis, que é xusto agora nestes meses onde se determina onde se pode acabar, entón é agora onde temos que apretar máis. ¿Cuáles crees que son las claves de este equipo para estar compitiendo y mantenerse en la zona alta? Pois eu creo que principalmente o ambiente que se xera, é un ambiente de traballo no que nos exiximos todos os días entre compañeiros, pois aumentar o noso rendemento con un bo traballo en equipo, e ao final, confiando nos outros, pois estamos sacando uns bons resultados a base de traballo, que é ao final onde vai estar o éxito. A nivel personal, Marti, ¿cómo estás viendo esta temporada para ti, dentro del equipo? Bueno, eu empecé a temporada con unha lesión que arrastraba de anos anteriores, entón pois tuve que recuperarme, e costoume un pouco entrar na dinámica de xogo, e bueno, aínda que non este contando con tantos minutos como ao mellor me gustaría, sí que eu estou notando pois melloría, pois eu notándome cada vez máis cómodo nunha posición na que eu pois empecé a xogar este ano, e cada vez vou me sentindo máis cómodo, a verdade. Con respecto a tu posición, jugador de perfil tanto de medio como puedes jugar atrás o intermedio entre el medio y la defensa, ¿cómo te defines tu estilo de juego? Bueno, pois eu creo que son un futbolista moi traballador que intenta abarcar o máximo campo posible, con ao mellor un corte máis defensivo que ofensivo, bueno, ao mellor non, son máis defensivo que ofensivo, pero que, bueno, que tamén me gusta ir ao ataque. En xeral considérome bastante completo neste aspecto, tanto defendendo como mantendo a posición. ¿Qué diferencias encuentras entre el fútbol juvenil de alto nivel y el fútbol senior? Bueno, pois ao final no fútbol, bueno, eu falando desde a miña experiencia, cambia bastante, sobre todo pois, o ambiente que hai ali no deportivo, pois ao final buscábase o resultado, aínda que había moi bo ambiente e tal, había unha presión engadida que era pois que tiñas que acabar o máximo arriba posible, mentres que no fútbol senior, aínda que o obxectivo é quedar o máis arriba posible, non tes esa presión continua, e certo é que tamén, bueno, pois os rivales son máis duros, porque en juveniles pois, o físico é o que é, pero aquí agora cambia. Non sei, eu vexo distinto, pero, bueno, todos teñen a súa parte moi boa, a verdad. Bien, un poco ya volviendo a lo que es nuestro equipo, ¿cómo encuentras el vestuario del Órdenes esta temporada? Pois eu creo que é das mellores cousas que temos aquí en Ordes, o vestuario que temos, e sobre todo eu creo que
todos e cada un de nós estamos bastante comprometidos e creemos que podemos, que se traballamos todos como debemos facelo, que podemos chegar a cadar os resultados que temos propostos. Venís dun empate en Miño, vais a Ribeira, campo complicado, un equipo que é fuerte como local. Que partido esperas este fin de semana? Bueno, pois eu espero que máis ou menos o que dixetes vai ser un partido moi duro, no que o ambiente vai apretar bastante, ali en Ribeira a xente apreta moito, no que, bueno, nós temos que aproveitar tanto as nosas ventaxas como as desventaxas deles para intentar sacar o mellor resultado posible. Iso é o que imos intentar. Despois, ali vai haber que xogar e a ver que pasa. Mirando a clasificación, Martiño, el objetivo del equipo es claramente pelear por el ascenso. Eu considero aínda que ao principio estábamos con mantela calma, eu creo que agora temos que adentrarnos a ter ese objetivo e intentar pelear o máximo por el, porque estamos aí, e se estamos aí é por algo. Entón, agora temos que loitar para demostrar que merecémonos estar aí onde estamos. Como ves el equipo afrontar este último tercio de liga que nos queda? Bueno, pois eu creo que chegamos moi ben, sobre todo, aínda que agora vimos unha mala pasada de resultados, eu creo que somos conscientes delo e sobre todo a nivel mental, que é a parte máis importante nestas tramos de temporada. Eu creo que chegamos ben, unidos, e que cas ganas de intentar loitar por ese ascenso, verdad? Muy bien, y para finalizar, Martiño, ¿qué mensaje te gustaría enviarle a la afición? Bueno, pois que siga vindo cando se poida, sempre que queira vir a nos a Vista Alegre, que nos veña a apoiar, e que nós estamos representando Ordes da mellor forma que podemos, e iso, que veñan a vernos e a animarnos ali, que é o bonito ao final do fútbol, animar a afición e nós darlle resposta a eses ánimos. Muchas gracias, Martiño. Venga. Venga.